A paisaxe da Ribeira Sacra sorprende ao visitante desde calquera perspectiva, pero cando un se achega ata aquí, ten que facer unha parada obrigada en calquera dos miradoiros espallados pola zona. Estamos no Miradoiro do Duque, o único miradoiro que está dentro do concello de Monforte, pero que forma parte dunha serie de miradores que podemos ver o río Silde na provincia de Lugo. 5 están no concello de Sober e un no concello de Monforte. Dende este miradoiro podemos ver o embarcadoiro dos catamaráns, que é un dos principais reclamos turísticos que ten a Ribeira Sacra. Temos varios catamaráns, tanto de gestión pública como de gestión privada. A maior parte deles teñen a súa saída dende aquí dende o embarcadoiro de Doade, e principalmente os turistas venen a coñecer a Ribeira Sacra, unha das mellores maneiras de coñecer, ou ben dende arriba, dende os miradoiros, ou ben dende abaixo a través dos viaxes en catamarán. Esa é a principal actividade. Despois, como xestión privada, hai moitas máis actividades, dende paseos a cabalo, rutas de sendeirismo, rutas en quad. Igual que desde outros podes ver mellor os viñedos, desde este tamén tes unha pequena perspectiva dos viñedos de aquí na zona de Doade, en Amandi, pero sobre todo son os peñascos estos, as rochas que hai cando miras hacia baixo, moi escarpadas, tanto do lado de aquí de Lugo como do de Ourense, mirando cara a Castro Caldelas, que o fan moi especial. A paisaxe é do que a xente que non tiña unha idea moi clara do que era a Ribeira Sacra pois vais alucinada, primeiro da propia paisaxe, despois do que supón esa paisaxe adicada a un cultivo, como o cultivo da vide, a dificultade que entrama para os viticultores poder sacar un produto como a uva para facer viño nun entorno tan complicado. Por todo isto, no verán moitos turistas elixiron como destino a Ribeira Sacra. A verdade é que este verán sorprendeunos un pouco a todos, tamén penso que axudou o tempo. O principio de verán pois foi indo bastante ben, pero xa no mes de agosto tivemos un número de visitantes dunhas 3.300 persoas. Procedían un pouco pois de todas as partes de España, pero especialmente de Barcelona, sobre todo a primeira quincena, e de Madrid. Despois tamén moita xente do País Vasco, de Extremadura, despois estranxeiros. A verdad que nos chamou a atención o número de ingleses que tivemos, e tamén de franceses, sobre todo. Pasados os meses fortes do verán continúan as visitas. Algúns veñen por primeira vez, pero outros repiten porque o que se achega ata Ribeira Sacra sempre quere volver.